Bos días a todos e todas, bos días a Ribeira, unha vez máis dando contas de esta reunión que temos para facer seguimento da incidencia do COVID-19 no noso Concello, en o que todo día se fai un repaso de todas as accións que estamos levando a cabo, máis as novas accións que a diario tamén estamos implementando. En estes momentos levamos máis de 150 medidas tomadas que creo que inciden positivamente en moitos sectores da nosa población. Hoxe, como sempre, o agradecimento a unha firma emblemática na comarca Gialfera, a familia Alonso Escurís, que nos ten doados pois o que é material para poder facer 15.000 mascarillas. De verdad, moitas gracias, porque vai a facilitar esta labor que estamos levando a cabo e, sobre todo, ter un material indispensable para calquer rebrote que se pudera producir. De outra parte, tamén a Mariño Informática, que ten donado algún ordenador precisamente para esta campaña que temos de darlle ordenadores a aqueles alumnos que en estes momentos o necesita. E tamén que nos hemos adherido a unha campaña de Naturgy de Cuidamos a túa energía, que ten como beneficiarios a nosa Policía Local e o GAEN durante un ano. Seguimos co que é o reparto escolar. En estes momentos temos pois centos xa de material escolar repartido entre as casas. En concreto, a partir de hoxe se van a repartir 204 digamos, puntos de destino entre familias de Oleiros, 200 en concreto, e 4 que dependen de a capela de Carreira. Polo tanto, pois unha labor unha vez máis importante para acercar o que é os contidos do curso escolar a estas 204 familias. Por outra parte, seguimos co reparto de mascarillas. En este caso vamos a ralentizar hasta o viernes, donde temos xa unha importante, digamos, ingreso de material, pero en estes momentos xa podo decir que comenzarán por Palmeira, seguramente pola zona da Laguiña, Esteirón, e que posteriormente pois se entenderá toda a parroquia antes de acabar cas dúas parroquias en estes momentos de maior población como Aguiño e Ribeira, no cual esperamos estar traballando durante o fin de semana. E como último, sempre o último punto é o apartado dos vídeos, non? Eses ribeirenses que nos queren apoiar, en este caso Alex Millet, un prodixio, eu creo que da música, en este caso tamén é director da Rondalla de Aguiño, co que está facendo un excelente traballo. Por outra parte, temos tamén moi relacionado con Aguiño, non? O Club de Fútbol de Aguiño tuvo, eu creo, que dúas persoas que chegaron ao máis alto en este deporte. Por un lado, Vero Boquete, e por outro, J. Peleteiro, non? Que sigue, pois, en estes momentos traballando no fútbol inglés. Pois J. Peleteiro será o que nos dirija en este caso esas palabras de ánimo, e tamén o agradecemos. E por último, unha periodista moi conocida no seu momento, que había pois sido, eu creo que nun programa que empezou con un género que hoxe en día perdura e que a moitos lle gusta, outros tampouco non nos gusta tanto, pero bueno, no mundo efectivamente hai xente que lle gusta de todo. Carmen Alcaide, que había traballado nos comenzos daquel programa de Jorge Javier Aquí hai tomate. Dito eso, hoxe traballa en Telemadrid, é unha gran profesional, e tamén esas palabras de ánimo yo agradecemos, e nada máis. O que máis agradecemos é que esas palabras de ánimo cheguen a donde teñen que chegar, que a xente de Ribeira, para que cumpla co seu cometido. Ribeira, creo que dentro do malo que estamos vendo, pois está facendo ou supervivindo da mellor forma posible, e iso se debe única e exclusivamente aos que estades aí escoitando, os que estades quedando na casa. Así que a todos moito ánimo, e arriba Ribeira, como sempre, arriba Ribeira. Hola xente, que tal? Nada, aquí estamos currando un pouco desde a casa e quería aproveitar para mandarvos a todos pois moitísimos ánimos, non? Para afrontar esta situación tan complicada que estamos a vivir. Sobre todo que facerlle caso a todos eses profesionales que se están xogando a vida por nós, para así entre todos combatir o antes posible a esta pandemia, non? Sin máis, un bico enorme para todos e espero que prontiño nos volvamos a ver e volvamos ás nosas rutinas. Un bico. Hola a todos, ¿qué tal? Soy J. Peleteiro y bueno, me gustaría mandar mucho ánimo y apoyo a todos mis vecinos de Ribeira y del Barbanza. Tenemos que estar unidos en estos momentos complicados y seguro que todos juntos
saldremos adelante. Un abrazo para todos y ojalá pronto pueda ir a visitaros. Un saludo. Este vídeo es con todo mi cariño para los habitantes de Ribeira, en La Coruña. Bueno, yo qué tengo que decir de A Coruña, para mí significa muchísimo porque mi madre nació allí, con lo cual Ribeira, que además está enfrente de Riancho, que ahí vivió mi madre con mi padre en sus tiempos mozos. Bueno, muchos recuerdos, adoro esa tierra, os mando muchos ánimos, que cuando acabe todo esto me encantaría ir allí y bañarme en vuestras aguas, que es una delicia, que es un paraíso. Y bueno, ahora estamos cada uno en nuestra casita, pero recordad que ahí fuera tenéis un paraíso maravilloso que os espera. ¡Hasta luego! Treat you better, just worse. No se puede salir. Y no se puede salir. Y no se puede salir. Salir, salir, salir. No se llamo Tai. Y ya tengo a mi mami. Ya tengo a mi mami. Ya tengo